A 2 días do San Xoán abonda a sardiña de calidade en Galicia. Nas prazas o prezo oscila entre os 5 e 6 euros. Con todo, os praceiros non descartan unha suba a partir de mañá. Que tal, saúdos? Xa o día o refrán polo San Xoán, a sardiña molla o pan este ano é ben certo porque o peixe atópase no seu mellor momento. Dentro dos minutos falamos da noite máis curta do ano. Antes, titulares. Lonxe de aclararse o panorama político en Noia continúa incerto a día de hoxe. A opción máis probable é a reedición do bipartito entre o PP e o Noia, pero non é a única. Os independentes exploran tamén a formación dun cuadripartito con Partido Socialista, BNG e a Marea, sempre cando asuman eles a alcaldía. O BNG prepárase para unha nova etapa na Deputación de Pontevedra, desta volta dende a oposición. Hoxe o aínda vicepresidente en funcións, César Mosquera, anunciou que repetirá como deputado. Mosquera tende a man o futuro goberno do Partido Popular. 2 anos de cárcere e 300.000 euros de multa. Esa é a pena que se expoñen os delincuentes que pintaron as liñas da estrada en Tres Cruces de Vilalonga, en Sanxenxo. A policía está revisando as cámaras de seguridade da zona para intentar localizar os culpables. As forzas de seguridade lembran que estes delitos poden provocar accidentes graves. Todo listo na Illa das Esculturas en Pontevedra para a celebración da súa romaría urbana. Entre este xoves e o sábado, esta zona será o escenario do Festival Surfing de Lérez. Unhas 150 persoas traballan arreo para que estea todo listo. Polos seus escenarios pasarán case 40 artistas, a ampla maioría de Galicia. E 300 nenos e nenas de toda Galicia competirán na 53 edición do Gran Premio do Albariño de Ciclismo de Cambados. En total serán 50 clubs os que participen nunha proba que contará con 14 categorías diferentes. O campeonato disputarase este sábado percorrendo a vila do Albariño cunha distancia de pouco máis dun quilómetro. E hoxe no tempo da entrevista visítanos Telmo Martín, o alcalde de Sanxenxo, reelixido por maioría absoluta. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. E antes de nada, detido un mozo de 29 anos natural de Ribeira por agredir a súa parella no domicilio que compartían en Vigo. Os feitos aconteceron na pasada madrugada. Foi o home o que chamou o 092 alertando de que a súa parella o agredira. Cando unha patrulla da policía local se presentou na vivenda, toparon o home cunha ferida sangrante no peito, unha mordedura e varias marcas na pel. Os axentes solicitaron a presenza da súa muller, que tiña os ollos hinchados, unha ferida aberta na cella e marcas por varias partes do corpo. A muller explicou que as lesións foran causadas pola súa parella e que ela tratara de defenderse. Tamén comunicou aos axentes que estaba embarazada de 2 meses, polo que foi trasladada en ambulancia ao hospital. Representantes da plataforma comarcal contra os vertidos da mina de San Fins desprazáronse ata Xenebra para reunirse co Comité de Cumprimento da Convención de Aarhus, dependente das Nacións Unidas. O organismo mantén aberto un procedemento polas infraccións dos delitos de participación pública, acceso á información ambiental e acceso á xustiza nesta explotación. Na última xuntanza, os representantes da plataforma urxiron ao comité a emitir un ditame en paralelo aos procesos xudiciais que se manteñen abertos nos xulgados de Noia e Santiago, onde existen actualmente 4 causas penais e 6 contenciosos en contra da autorización de vertidos da mina de San Fins emitida pola Xunta. Lonxe de aclararse, o panorama político en Noia segue sendo incerto. A día de hoxe, a opción máis probable é que se reedite o pacto entre o PP e o Noia, pero non é a única. Os independentes exploran tamén a formación dun cuadripartito co PSOE, BNG e Marea, sempre cando asuman eles a alcaldía. A alcaldía de Noia, a día de hoxe, a falla de algo máis dunha semana para a súa constitución, segue no aire. O Partido Popular, a forza que acadou maior representación na futura corporación con 7 edís, segue á espera de resposta por parte de noieses independentes agrupados de Marisol Villar. A suma das dúas formacións permitiría a reedición do pacto de hai 4 anos, dando unha maioría estable. Para o Partido Popular de Santiago Freire sería o máis razoable,
pero os independentes teñen aberta tamén outra fronte, neste caso coas forzas de esquerda, Partido Socialista, Marea e Bloque Nacionalista Galego, con 4 edís, 2 e 2 respectivamente. O Noia trasladoulle a estes a súa proposta, que pasaría única e exclusivamente por darlle o bastón de mando a Marisol Villar. Ao parecer, Partido Socialista e Marea estarían dispostos a aceptar esta solicitude, xa que con ela apartarían os populares da alcaldía. Pero o problema presenta o BNG, que non quere darlle o sillón nobre do Concello a Marisol. Con estas e con outras, estes días séguense a producir negociacións, pero polo de agora sen avances. A vindeira semana antóllase definitiva. O tempo avanza e a data de constitución das novas corporacións prevista para o 7 de xullo apremia chegar a un acordo. E o BNG prepárase para unha nova etapa na Deputación de Pontevedra, desta volta dende a oposición. Hoxe, o aínda vicepresidente César Mosquera anunciou que vai repetir como deputado. Mosquera tende a man o futuro goberno do Partido Popular. Ele é coñecedor do funcionamento da Administración Provincial, na que leva xa 32 anos. O nacionalista César Mosquera volverá a ser deputado na vindeira corporación da Deputación de Pontevedra, a administración na que leva xa 32 anos. Pero tivo moito peso pois a opinión do alcalde de Pontevedra. Miguel Anxo Fernández Lores entendeu que era importante que estuvera na Deputación. E, bueno, os organismos que tiñen que decidir pois entenderon esas razóns. Xunto a él formarán o Grupo Provincial do BNG María Ortega de Moaña, Manuela Rodríguez de Gondomar e Beatriz Lomba da Guarda. Tras 8 anos no goberno, tócalles agora traballar dende a oposición. Que para min a oposición é tan importante como o goberno tan importante como a oposición. Nunca fun, expresei moitas veces, dos que asumín ou pensei que parece que todo se remata no goberno e estar na oposición pois é un fracaso. En canto ao vindeiro goberno do Partido Popular, o vicepresidente en funcións ten bos desexos para eles. Asegurou que terán toda a colaboración do grupo do BNG para conseguir o mellor funcionamento da Deputación. O que agardo é que o fagan moi ben e se pode ser mellor o que fixemos nós, mellor. Ten a súa total disposición toda a nosa aportación ou todo o noso, en fin, as aportacións ou a colaboración que poida ter para o mellor funcionamento da Diputación. O que si lamentou Mosquera son as últimas declaracións feitas polo voceiro do PP na Corporación Provincial. Jorge Cubela acusou o bipartito de estar asinando convenios con concellos afíns para atar as mans do futuro goberno popular. Me parece unha actitude de mal ganador, que non saben xestionar unha vitoria que chegou por sorpresa. O sea, non me gustan esas declaracións, creo que é máis ben poñer a venda antes da ferida, o sea que porque non hai nada disso, absolutamente nada. E seguimos na Deputación de Pontevedra. O Partido Popular desvelou hoxe os que serán os representantes da formación polo Partido Xudicial de Cambados. Dunha banda, repite Javier Touriz, tenente de alcalde de Vilanova de Arousa, entrou na Corporación Municipal, na Corporación Provincial no 2019. Da outra, estrease Marcos Guisasola, terceiro tenente de alcalde de Sanxenxo. Sustitúe a súa compañeira no goberno sanxenxino, Paz Lago. Os dous foron ratificados hoxe polos edís dos concellos que conforman este partido xudicial. Falamos de Vilagarcía, Meis, Meaño, O Grove, Cambados, Ribadumia, Vilanova, A Illa e Sanxenxo. Cambiamos asunto. O Concello de Ribeira informa da licitación dunha nova obra de saneamento. Trataríase da instalación da rede de saneamento con pozo de bombeo en Campelos, na parroquia de Olveira. Para a súa execución presentáronse un total de 15 empresas. O Concello agarda poder realizar a súa adxudicación en breve, unha vez analizadas todas as ofertas presentadas. A actuación cun orzamento de licitación duns 216.000 euros está marcada no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos da Deputación da Coruña. O prazo de execución dos traballos vai ser de 2 meses.
E Boiro ven de recibir unha subvención de algo máis de 48.000 euros da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural. Serán destinados á mellora do camiño que une Cariño coa igrexa e o cemiterio do Castro, na parroquia de Cabo de Cruz. As actuacións ascenden a máis de 63.000 euros, polo que a cantidade restante será asumida polo Concello. Ademais da renovación do pavimento e sinalización, procederase á execución dunha rede de recollida de pluviais no treito que chega á igrexa. Estas obras teñen por obxectivo mellorar zonas moi transitadas dos núcleos rurais, mellorando tamén a vertebración do territorio. A 2 días do San Xoán abonda a sardiña con precios que andaban hoxe entre os 5 e 6 euros. Ampliamos despois da publicidade. Aquí estamos, nas novas do día en Canal Rías Baixas. 2 anos de cárcere e 300.000 euros de multa. Esa é a pena a que se expoñen os delincuentes que pintaron as liñas da estrada en Tres Cruces de Vilalonga, en Sanxenxo. A policía está revisando as cámaras de seguridade da zona para intentar localizar os culpables. As forzas de seguridade lembran que este tipo de delitos poden provocar graves accidentes. Tras rematar as obras da renovación da Praza da Alameda de Vilalonga, a Xunta de Galicia e o Concello de Sanxenxo tamén volveron a asfaltar a PO 550. Unha vez realizada a obra, procederon a pintar a estrada eliminando varios tramos as liñas descontinuas para mellorar a seguridade viaria. Este cambio parece que non gustou a algún veciño que o sábado pola noite decidiu pintar de negro as sinalizacións da estrada para volver a facelas descontinuas. Está todo emborranchado, es decir, a veces sé que se utiliza un tipo de pintura negra para tapar marcas viales blancas para cambiarlas, pero hombre, están ben feitas e prácticamente non se notan, pero aquilo foi unha auténtica borranchada, é dicir, o que o fixo, por lo que se ve tamén rápido e a correr, para intentar que nadie o vira, pero bueno, que además foi feito en 3 tramos distintos da vía. A policía advirte aos culpables de que cometeron un delito contra a seguridade viaria. Sí, é un delito, o sea, está tipificado no Código Penal, no 385, como un delito que pode levar con penas de cárcel desde 6 meses a 2 anos. É dicir, que non estamos falando de unha tontería de un rapaz, o sea, estamos falando de un auténtico delito. A multa económica tamén podería ascender aos 300.000 euros. Dende a policía sinalan que o máis grave é que poden provocar accidentes. Pues estás evitando que nos cruces se poida girar á izquierda. Entonces, ali, por exemplo, é un caso curioso no aspecto de que tanto 500 metros para baixo ou 400 metros para arriba hai unha rotonda e un cruce con unha semirotonda para poder realizar o giro, sin necesidade de ter que invadir unha línea continua. É dicir, non é un caso no cual tengamos que desplazarnos 1,5 km, 2 km ou 3 que non podes girar, non, é que son 500 metros e 400 metros, tanto para a derecha como para a izquierda. As forzas de seguridade están investigando as cámaras de seguridade da zona para atopar os culpables. O delito tivo lugar entre a 1 e as 5 da mañá do sábado. A empresa encargada eliminará as pintadas o antes posible. E unha muller que caeu nunha das fontes da Praza de Galicia de Vilagarcía vai ter que ser indemnizada polo Concello. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia dalle razón á viandante que recibirá case 22.000 euros por ter sufrido esa caída. Aconteceu o 3 de xuño de 2018, recén inaugurada a reforma dese espazo. A muller non veu o desnivel entre a zona de tránsito e un dos estanques, caendo nel e lastimando un nocello. Tivo que ser intervida en varias ocasións. Rabella desestimara as reclamacións da muller, do mesmo xeito que logo o xulgado do contencioso de Pontevedra. Sen embargo, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia dalle en parte a razón á viandante, resaltando que non estaban acesas as luces e que na zona sería exixible algunha varanda de seguridade. Reparte, iso sí, a culpa o 50% por non circular atenta a muller. Contra esta sentenza cabe recurso de casación. Gozar do San Xoán pero con sentidiño. A Xunta lanza unha campaña de concienciación ambiental para a noite máis curta do ano. A Consellería creou un protocolo con 10 medidas, entre as que se atopan levar xogos de cubertos reutilizables, a comida en tuppers e, sobre todo, limpar todo o lixo. A noite de San Xoán vívese dunha forma especial en toda Galicia. Decenas de espazos son utilizados para prender as cacharelas e gozar delas con comida, bebida e música.
o que provoca que a natureza sufra as consecuencias co lixo dos irresponsables. Para evitar que isto suceda, a Xunta de Galicia lanza unha campaña de concienciación ambiental. Na noite do San Xoán incrementanse un 5% os residuos en todo Galicia. Por lo tanto, previr é necesario, porque esa prevención despois vai nos calificar ao longo de todo o ano. Por lo tanto, celebremos o San Xoán, pero fagámoslo con sentidiño. A Xunta pon especial interese nas cacharelas que se realizan nas zonas de costa, xa que, segundo advirten, un 80% dos residuos que quedan nas praias acaban no mar. Para previr que isto non ocorra, a Consellería creou un decálogo con 10 medidas para ter en conta a hora de asistir a unha cacharela. Hai que facer unha prevención en canto ao residuo orgánico, o residuo alimentario. E ao mesmo tempo utilizar útiles que non sexan dun só uso. E esas baixelas de un só uso que xa non están permitidas á venta, si as temos nas nosas casas, non traelas na noite do San Xoán para as nosas praias. Levar tuppers, bolsas reutilizables e non decorar as praias son outras das medidas, pero a Xunta tamén impón controis aos concellos. Os concellos, xunto con Ecoembes, fagan o esforzo necesario e, polo tanto, si poden, dupliquen o número de contenedores que hai ao carón de unha praia e despois que saiban que xa temos 5 contenedores e, polo tanto, debemos de depositar o plástico e os envases no contenedor amarelo. A presentación tivo lugar en Pollo, un concello que conta cunha gran celebración na noite de San Xoán. Dende a vila piden á veciñanza que aplique as medidas da Xunta. A noite e o día seguinte, que é festivo local, preparamos un dispositivo especial de limpieza de playas, pero que ese dispositivo, se non conta coa colaboración dos cidadáns, de pouco vale. Logo, eu creo que é fundamental campañas deste tipo e a colaboración de toda a veciñanza. Un claro exemplo do dano ambiental que producen os residuos da noite de San Xoán son as bolsas de plástico, cuxa degradación tarda 400 anos. De aí que sexa moi importante gozar do San Xoán, pero deixando os espazos tan limpos como os atopamos. Pois seguimos falando do San Xoán e en concreto da sardiña que abunde, que ademais é de moi boa calidade. É o panorama que atopamos nas prazas de abastos a tan só 2 días da noite de San Xoán. Polo momento mantén o prezo entre 5 e 6 euros, pero os praceiros non descartan unha suba a partir de mañá. Xa o dio o refrán, polo San Xoán a sardiña molla o pan. Este ano é ben certo, porque o peixe atópase no seu mellor momento. Vai habendo sardiña este ano, parece que vai haber sardiña. Este do xeito é unha sardiña moi rica pola forma de pescar. Pescase con re, quítase de unha a unha, por eso que veñan descabezadas. É que máis grasa ten. A sardiña é buísima. Además ten moita grasa e a sardiña está moi de calidad moi boa. Este ano bastante ben, debe ser por o calor, que o calor pois valle moi ben ao peixe azul. Ben, a min gustarome, non é que estea a 100%, pero está rica, En canto ao prezo, o kilo de sardiña oscilaba esta mañá na Praza de Abastos da Pobra entre os 5 e os 6 euros. Algo máis cara entre os 10 e os 12 e a do xeito. Son prezos estables que se manteñen no habitual da tempada, aínda que non descartan que poida subir entre hoxe e mañá. Home, hoxe vendina a 5 euros, pero o día da fogueira eu penso que irá a 8 ou a 9. Non sei, o precio de momento non se sabe. Eu creo que se vai a manter este precio que temos. Nós tuvemos este ano máis ou menos así. Malia que suba, a maior parte dos consumidores non renuncia á tradición de asar sardiñas nesta noite máxica, aínda que hai a quen non lle importa comela calquera día do ano. A min dá amigo a San Xoán, que é o día despois, que é o día antes, e levo a sardiña cando me apetece. Sí, hombre, é a tradición, non? Tenemos que levar unha pouca en que non sea moito, dependendo do precio, claro. Tenemos pensado hacer una parrillada con sardinas primero y luego, bueno, pues lo típico de aquí, ¿no? Costilla de cerdo, costilla de ternera y chorizos criollos y chorizos rojos. Preparativos pro San Xoán e tamén preparativos pro surfing de Lérez, todo listo na Illa das Esculturas en Pontevedra para a celebración desta romaría urbana. Entre este xoves e o sábado, esta zona vai ser o escenario dese festival. En estes días unhas 150 persoas traballan arreo para telo todo listo.
Conta atrás para unha nova edición do Surfing de Lérez. Na Illa das Esculturas, case 150 persoas traballan arreo para telo todo listo para o arranque desta romaría urbana familiar. Festival que temos en Pontevedra que recolle o espírito desta cidade aberta, participativa, colaboradora, con uns espazos de altísima calidade que nos permiten realizar todas estas actividades. Será este xoves ás 5:30 da tarde cando se prenda a música deste Surfing de Lérez. Polos seus escenarios pasarán case 40 artistas, a ampla maioría galegos. Que é un placer ter a tantas bandas galegas, sobre todo tamén bandas da cidade, que imos tratando de ir sacando máis bandas, que todos os músicos e músicas da cidade poidan estar. O Surfing de Lérez sopra xa 11 candeas, pero fiel á súa esencia. Seguirá a ser totalmente gratuito e cunha componente solidaria. Haberá 2 puntos de recollida de alimentos e produtos de primeira necesidade para distribuir a través da rede Axuda. A xente se acorde da recollida de alimentos que facemos e que un kilo de arroz ou uns cueiros non son tan caros que poden chegar que facerlle a vida máis fácil á xente necesitada. A programación do festival estenderase até o sábado pola noite. Bueno, máis asuntos, agora falamos de ciclismo. 300 nenos e nenas de toda Galicia van competir na 53 edición do Gran Premio do Albariño de Cambados. En total serán 50 clubs os que participen nunha proba que contará con 14 categorías diferentes. O campeonato disputarase este sábado e o percorrido pola vila terá unha distancia de pouco máis dun quilómetro. O Concello de Cambados será o escenario o vindeiro sábado 24 da 53 edición do Gran Premio do Albariño Memorial Ernesto Falcón, unha proba que non deixa de crecer e na que este ano participarán máis de 300 nenos e nenas. É un evento deportivo dos máis importantes do calendario autonómico galego de escolas. Vamos a ter uns 300 deportistas, máis de 50 escolas vidas de toda Galicia que van a estar este fin de semana aquí en Cambados para participar neste gran evento deportivo que era sobre todo a alma mater, non? Que este homenaxe de Ernesto Falcón. Ernesto sempre traballou coas escolas, Ernesto sempre promocionaba o ciclismo, sobre todo aquí na súa vila, en Cambados. Ernesto sempre foi a alma mater desta proba entre os máis cativos. A proba dividirás en 14 categorías diferentes. Para o Club de Ciclismo de Cambados, estes eventos permiten fomentar o deporte entre os máis pequenos. O obxectivo é manter a ilusión e o traballo que tiña sempre Ernesto polos máis pequenos e polas escolas, que é onde tamén o clube pensa que hai que arrancar o desenvolvemento e as primeiras pedras do proxecto deportivo do Clube Ciclista Cultural Cambados. Apoiar os rapaces que se vexan arropados, que teñan probas onde competir, porque de aí saldrán despois os grandes ciclistas e os grandes deportistas. Dende o Concello tamén destacan a oportunidade de acoller campeonatos como este, xa que ademais de fomentar o deporte, tamén promocionan Cambados. O feito de que veñan a participar 300 ciclistas supón pois que ao mellor veñen 600 acompañantes e máis dun milleiro de espectadores. Eso ten unha repercusión importante e directa na economía da nosa vila, no consumo que esas persoas podan realizar e tamén como promoción de Cambados como destino para a práctica do deporte, para destino turístico, para destino enogastronómico. A proba terá un percorrido de pouco máis dun quilómetro. Cada categoría realizará un número determinado de voltas dependendo da idade dos participantes. En nova competición de piragüismo para o complexo deportivo David Cal en Pontevedra, as instalacións de Pontillón do Castro acollerán os campeonatos galegos Pista Júnior e Senior, unha cita que funciona como antesala do Campeonato de España Senior que se celebrará o mes que ven. Padexero estamos falando de preto entre as dúas franxas de idade, preto dos 500. Estaremos falando de preto dos 30 clubs que se van a mobilizar para vir ao campeonato, neste caso de galego. Que hai que recalcar que o Campeonato Galego, a falta dun mes para o Campeonato de España, que a vez tamén é donde se deriven as divisións de honor, ascenso e descenso, tamén os clubs galegos aí terán unha participación moi alta e esta competición sirvelle de preparatorio tamén. É un campeonato que se vai a celebrar esta fin de semana precisamente aquí na cidade de Lérez, na cidade que aspira a ser a capital do piragüismo e aquelle veñen por diante, supoño que comentara Freddy, grandes retos que agardemos compartir. Imos a publicidade, a volta recibimos aquí no Plató das Novas o alcalde de Sanxenxo, Telmo Martín.
Pois nada, aquí continuamos nas novas do día. Por quinta vez, Telmo Martín ten nas súas mans o bastón de mando do Concello de Sanxenxo. Alcalde, boa noite. Hola, moi boa noite. Benvido de novo a Canal Rías Baixas. Tras vivilo 5 veces, iso de tomar posesión, de facerse vostede co bastón de mando, non sei se a sensación é a mesma a quinta que nas anteriores. Bueno, teño que dicir que a primeira foi no 1999 e foi moi importante para min e moi emotiva, pero teño que reconocer que despois a máis importante pois foi esta última, porque pois eso, pois foi unha homenaxe á miña nai e por tanto pois foi un momento moi emocionante para min, non? O PP continúa en Sanxenxo con maioría absoluta neste mandato 10 concelleiros, algunhas caras novas que supoño xa se están facendo, non, a actividade municipal, pero os que comezan agora no seu equipo, que consellos lles está dando a experiencia do alcalde de Sanxenxo? Bueno, as persoas que van agora, que van como primeira vez na miña lista, que son concelleiros con responsabilidades hora de goberno, pois xa viñan conocendo un pouco que era a política local, porque xa levaban moitos meses falando, pero é verdade que eu lle digo sempre, as eleccións son sempre no mes de maio ou xuño, por lo tanto Sanxenxo no verán sabe de lo que é, entonces van a ter unha prueba moi importante ahora, pero están preparados. Vexo que me gusta moito que non son eu o primeiro que os chama eles a mañán cedo, senón que me chama a min algún deles. Ese é moi importante porque estamos nun momento importantísimo para Sanxenxo, que é a temporada alta do verán, non? Logo falaremos máis en detalle desa temporada alta que estamos a piques de iniciar en Sanxenxo. Bueno, xa fixo público nas últimas horas o novo esquema do goberno, con varias novidades, imos repasalas por partes. Por exemplo, máis peso para os servizos sociais. Por onde pasa ese reforzo dos servizos sociais? Bueno, pois por exemplo, que é un tema que nos preocupa moito, que me preocupa moito a min, que é o tema dos servizos sociais, sobre todo as persoas maiores, é de que poñemos unha persona con moitísima experiencia como é María Paz Lago, que viña levando educación e cultura e pasa a estar ao frente dunha concellería que para min é das máis importantes, porque creo que cada vez a población envejece máis. En Sanxenxo pois hai moita persoa envejecida e o que queremos é prestarlle moitísimo máis atención aos servizos sociais. Temos dous servizos moi importantes que son o centro de día máis a axuda no fogar, temos as externalizadas e fai falta unha persona con moita experiencia, con carácter como é Paz Lago para afrontar ese servicio. Creo que vai a ser un éxito nesta legislatura nos próximos 4 anos. Un reforzo tamén do Departamento de Turismo con Juan Deza, neste caso reforzo do turismo. Por onde pasa ser máis esforzo neste departamento? Bueno, pois Juan Deza é unha persona que o fixo moi ben estes últimos 6 anos ao frente da Concellería de Medio Ambiente, pero creo que esa experiencia que temos que aplicar no motor económico que é o noso, que é o turismo. Temos unha empresa pública que é Turismo de Sanxenxo, estaba levando eu, pero temos proxectos moi importantes que me teño que ocupar eu, e, por lo tanto, poñer unha persona solo para iso ao frente, eu creo que é necesario, creo que é unha decisión a da parte, creo que vai a ser ben acollida por todas as persoas e as empresas que se moven co turismo, coa economía de turismo en Sanxenxo, e Juan Deza creo que vai facer unha labor magnífica ao frente de Turismo de Sanxenxo, que é a nosa primeira empresa, o noso motor económico. Dicía vostede, Juan Deza perde Medio Ambiente, que dá con turismo, con praias, Medio Ambiente e mantemento vai para Iago Torres, antigo membro de SAL, de Sanxenxo Agrupación Liberal. Confían vostedes en que se adapten, non, vindo de outra formación como este caso, que se adapten á dinámica de traballo interna do grupo de goberno? Perfectamente. En primeiro lugar, que Juan Deza non perde nada, porque somos un equipo, somos 10 compañeiros, sobre todo no Brán, estamos todos unidos e temos que axudar uns a outros. Os demais experiencia teñen que colaborar cos que teñen menos experiencia, pero en calquer caso o Medio Ambiente vai Iago Torres ao frente del, porque Iago Torres dedícase a un tema que ven traballando no mundo da construcción e do servicio durante os últimos anos. Eu creo que ten unha experiencia na súa vida privada que vai aplicarlo na vida pública e que vai dar moi bo resultado, porque non solamente vai elevar Medio Ambiente, senón que vai elevar tamén o que son os servicios do mantemento dos espacios públicos, e que é moi importante para nós. Tamén cambios nas ocupacións de Marcos Guisasola, que perde, entre comiñas, non, o Departamento de Asuntos Económicos e pasa a ocuparse de Deporte, Xuventude e Voluntariado. Que pensou vostede cando fixo este cambio? Con que idea fixo este cambio? Bueno, pois fixen coa idea seguinte. En primeiro lugar, o deporte é un tema que me preocupa moitísimo. Creo que é unha concejalía moi importante e que creo que temos moitos clubs deportivos, estamos invertindo moito en deporte. Poñer tamén unha persona con experiencia como é Marcos Guisasola ao frente desta concellería, pois é moi, creo que vai a ser moi bo, non? É que vai a poder facer tamén unha labor importante. E depois o do Xuventud, pois temos persoal ali na Casa Don Fernando, na Casa Mariñeira en Porto Novo,
estamos traballando moito o tema de xuventud, e iso mezclado co do voluntariado, pois eu teño unha espiña clavada que creo que voluntariado hai moitas persoas en Sanxenxo pois que están jubiladas ou prejubiladas e que non teñen actividade, e que a veces me chame, oye, podo facer algo para o Concello? Marcos Guisasola ten un perfil perfecto para esa concellería, o tema de voluntariado, que non sea solamente voluntariado para persoas xóvenes, senón tamén para persoas maiores, que lles vai vir ben, e temos o que facer, que sea todo, pois eso, feito legalmente, para que non haxa ningún problema, pero creo que hai unha labor que poden facer moitos veciños que non teñen actividade, e que se preste, pois, a colaborar en cousas que poden ser, por medioambientalmente, educativamente, o tema de seguridade ciudadana, por exemplo, con tema de, a veces, de temas de tráfico, hai moitas persoas que están ben, que son xóvenes, pero por motivos que sea, pois, están xubilados con menos de 60 anos, e se poden botar unha mão no Concello, pois Marcos é unha persoa que pode dirixir perfectamente eso. Teño por aquí a nota de prensa enviada hai escasas horas polo Bloque Nacionalista Galego de Sanxenxo, criticando a cuestión dos salarios, que tamén é un asunto que se trata neste arranque dos mandatos. Din os nacionalistas que a maioría absoluta do PP en Sanxenxo, que arroxa unha primeira consecuencia negativa para as arcas públicas, porque supoñen, din eles, unha suba salarial de case o 40% con respecto ao que había no goberno do ano 2015, do que formará parte o Bloque Nacionalista Galego. Detallan ademais que a 57.600 euros son para as retribucións do propio alcalde, que se adxudica unha dedicación parcial para facer compatible, din, a súa atención ao municipio coas ausencias recorrentes que lle garanten atender as súas actividades empresariais. Bueno, non sei que lle parecen estas valoracións e esa suba da que falan os nacionalistas. Bueno, é normal, teñen que facer, oye, os pobres, pois aquí lle vamos a facer, o Bloque Nacionalista Galego contaba outro resultado, non nos sacou. E claro, falar ahora mesmo do salario neste momento, pois de o meu ou dos meus compañeros, eu creo que non é debate, é que ningún cidadano de Sanxenxo está preocupado polo que poidan cobrar os compañeros. Alguén pensa de que calquera persoa que está no meu goberno vai a cobrar un soldo que non merece, eu creo que deben de ser solamente esos concelleiros do Bloque que mandan nota os que o pensen. Eu creo que nos deixamos a pel, eu creo que desde que les dicen hasta o día de hoxe, que han pasado 6 anos desde que tomamos as riendas do goberno Sanxenxo, eu creo que non é unha cuestión que este no debate das persoas. Temos, creo que, un soldo razonable para o que traballamos. Eu non vou falar de min porque non ven ao caso, pero creo que non teño fama de ser palanquín, e creo que calquer cartos que me podera pagar a min o Concello de Sanxenxo, eu creo que serían ben vistos por parte da ciudadanía, porque, bueno, porque todos me conocen máis ou menos. Entonces o que había que mirar é a rentabilidade do que se lle paga a un goberno co que consigue os gobernos para mellorar a calidad de vida dos cidadáns. Entonces cada 4 anos, pois os cidadáns veñen e deciden, oye, pois mira, pois cobraste moito salario e non fixeste nada, só des uns palanquís para a casa. É lícito, é perfecto, pero subir o goberno meu costaba 276.000 euros fai 4 anos. Pois eu creo que o índice do coste de vida sube máis ou menos un 10 ou un 12%, os salarios suben un 18% tal, porque nós, hasta dentro de 4 anos, iso non se pode tocar. E, por tanto, cando chegamos ao ano 2027, seguro que estamos moi por debaixo do coste do que suba o coste da vida. Eu creo que non é un debate, pero, bueno, hai que respetar o que dice o Bloque Nacionalista Galego, pois non teña máis cousas que dicir que eso, pois eu creo, se eu me puxera a falar dos concellos de Galicia que están gobernados polo Bloque, pois usted podíase botar as mans á cabeza, pero eu non o vou a facer porque non me preocupa en absoluto nada deso. Calquer euro que nos paguen os veciños de calquer membro do goberno está super rentalizado de cara aos veciños de Sanxenxo. Teña máis críticas ao Benega nesta nota de prensa. Outro asunto que tamén denuncian é que se fixan os plenos ordinarios os luns ás 10 da mañá e, segundo din eles, iso dificulta que por motivos laborais poidan acceder a participar neses plenos. Non sei se estuda mudalos de horario, poñelos como noutros concellos, quizáis ás 8 do serán, que é un horario un poquinho máis accesible para... Que un partido nacionalista galego que fale desas cousas parece un pouco ridículo. Eu vou dicir por qué, porque son moi sindicalistas. O que non dicen é que cobran por cada cliente 200 euros. Eu non sei se na vida deles na empresa cobran 200 euros. Creo que a empresa, cando eles van a unha lista e teñen ideas de por primeiro de gobernar, e cando quedan na oposición, saben que hai un pleno cada 2 meses, pero vai haber máis dun pleno como hubo na pasada legislatura, pero cobran 200 euros. Bueno, vou dicir máis, cobran 195, eu propuxen 210 para que cobren cada vez que hai un pleno, pero non pode ser o mellor, hasta hai que facer unha modificación presupuestaria. É unha tontería que non ven ao caso, pero en calquer caso 195 euros. Se resulta que perden o seu tal porque a empresa lle perxudican, que non se metan na política. Iso hai que pensar antes de meterse na política, pero non lle estamos dicindo que veñan e que perdan de traballar e que non cobren nada. E cobran por cada comisión 100 euros. E a mellor a comisión son telemáticas e fanas desde a casa, o sea que
unha doble vara de medir estas cuestións. Entón, por lo tanto, non me preocupan absoluto. E os plenos facémonos pola mañán, porque todos os plenos se facían antes pola noite, bueno, todos non, os que eran plenos, digamos, de máis debate político, e porque se facían pola noite para facilitar que viñeran os veciños. E podo garantizar que non sei se habría 5 plenos en 4 anos que viñeran veciños a velos. Non sei os que poden mirar que están aí, pero que salen todos retransmitidos. Entón, poden velos desde a súa casa tranquilamente. Entón, que mellor quedan grabados, poden ver cando queiran. Por lo tanto, fanse, pero eu vou dicir máis, se un día piden que se faga un pleno pola noite, non hai ningún problema a facelo. Se queren encher o salón de plenos, eu non teño ningún problema con eso. O fago para facilitar as cousas, porque lle teño que pagar eu un funcionario que veña a traballar pola tarde, podendo facelo pola mañán, é un horario de xornada normal, e para forralle cartos tamén aos veciños. Entón, eu veixo eso, bueno, eu creo que non ten moito recorrido eso, pero, bueno, en calquer caso, respecto ás opinións que diga o Bloque Nacionalista Galego. Bueno, pois xa teñen resposta por parte do alcalde de Sanxenxo esas críticas que lanzaban nas últimas horas dentro do Bloque Nacionalista Galego. Falábamos antes de Marcos Guisasola, que vai ser deputado provincial, coñecíamolo tamén nas últimas horas. Antes xa fora tamén a concelleira Paz Lago neste mandato, ainda está nestes momentos como deputada, porque ainda continúa o goberno de Carmela Silva na deputación ata o cambio o regreso PP ao organismo provincial. Supoño que con este novo nomeamento para o PP de Sanxenxo se está a recoñecer o traballo dos populares nesta localidade, tamén os resultados colleitados, non? Non sei se polo menos é a sensación que vostede ten. Pero que é moi fácil, é fácil de entender. Na comarca dos Salnés formamos 9 concellos, dos cales o Partido Popular ten 3 alcaldías, que son Vilanova, Ribadumia e Sanxenxo. Os mellores resultados son os de Vilanova e os de Sanxenxo, por lo tanto, corresponde aos 2 diputados, eso non hai debate. A parte, onte que tuvemos a reunión en Vila García, pois quedamos todos de acordo en que así tiña que ser. E nós o que facemos é alternar. Oye, estuvo Paz Lago, fixe unha labor magnífica ao frente ao frente da Diputación, ou sea, como deputada da comarca, ela Mar Javier Tourís repite igual por Vilanova, Marcos Guisasola por Sanxenxo, e creo que está ben, e dentro de 4 anos, por Dios, dirá o que pasará, pero eu creo que van a facer unha moi boa labor. É verdade de que estes últimos 4 anos na Diputación gobernaba o PSOE e agora vai a gobernar o PP, e creo que nos vai vir mellor a todos na comarca, non? E a preguntar que agarda desta nova deputación agora con Luís López, que vai ser o presidente provincial. Vai no facer moi ben, estou convencido que además vai facer unha cousa moi importante que eu o quero recalcar sempre. As diputacións fixéronse para apoiar aqueles concellos pequenos de menos de 20.000 habitantes. Eu poño o corte en 25.000, podemos poñer en 35.000. Oye, na comarca está Vila García tamén, pero é a terceira cidade da provincia de Pontevedra, pero as diputacións fixéronse para os concellos pequenos. Eu que lle digo a todos que están ao frente da Diputación, eu dicía a Carmela Silva, eu diría ao novo presidente, de que as diputacións teñen que apoiar os concellos pequenos para quen se crearan as diputacións. Vigo ten deuda cero, ten moitos cartos, Pontevedra non recorda deuda que ten, pero tamén moitísimos cartos, porque son capitales de provincia, polo tanto, espero que esos cartos que se lle daban a Vigo e a Pontevedra se repartan nos concellos, en todos os concellos da provincia, que son de menos de 20-25.000 habitantes. É o que a mí me gustaría que fixera, pero en calquer caso eu estou convencido que Luís López vai facer unha boa labor ao frente da Deputación de Pontevedra e vai ter un equipo detrás moi potente, como se está vendo, se anunciou, e por tanto espero que Sanxenxo teña un peso tamén fundamental, posto que somos o motor turístico non solamente de Pontevedra, senón de Galicia. Agora que comentaba, non, esa cuestión de que as deputacións están pensadas precisamente para os concellos pequenos, e tanto que se ten criticado nestes 2 últimos mandatos, pois, por exemplo, o peso que tiña Vigo na deputación bipartita do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego. A pregunta ven por eses nomeamentos deses 2 vicepresidentes que vai ter a nova deputación, que lle dan precisamente peso ás 2 principais cidades da provincia, a Pontevedra e a Vigo. Vicepresidente Rafa Domínguez, que se vai encargar da cidade de Pontevedra e da súa área de influencia, e polo outro lado a que foi tamén candidata na cidade de Pontevedra do Partido Popular, Marta Fernández en Vigo, Marta Fernández Tapias, que tamén se vai encargar dos asuntos de Vigo. A pregunta é, logo de tanto criticar o que facía, non, neste caso o Partido Popular, dándolle ese peso ás 2 urbes, agora estáse caendo no mesmo erro no Partido Popular, creando estas 2 vicepresidencias? Pero unha cousa é que teña o cargo e outra cousa onde van destinado os cartos que tes que gestionar, o presuposto que teñas. Eu non estou de acordo nin que a Vigo nin que a Pontevedra se lle den cartos para obras e para cousas que teñen que darse outros concellos. Estou de acordo que se lle
de cartos en Vigo, en Pontevedra, para temas culturales, temas deportivos, temas educativos e temas sociales. Aí non teño nada que dicir porque todos somos ciudadanos e todos debemos de recibir algo da Diputación, pero o tema de obras non, Vigo deuselle moitísimos cartos para facer obras e ten moitas cousas. Vigo ten a Zona Franca, ten o Porto de Vigo, Vigo en sí é unha cidade importantísima, económicamente falando de cidade máis importante de Galicia, e eu non estou de acordo que se llegue un céntimo desde a Diputación. Estarei sempre en contra, eu digo aquí e eu digo a quen sea, eu non estou de acordo que as Diputacións axuden aos concellos, sea cal sea o seu cor político, que sean cidades, os pueblos máis pequenos. E que nombren a Marta Fernández ou a Rafa Domínguez ao frente das dores, eu creo que para darlle un peso tamén, digamos, oye, porque son persoas que están en cidades importantes e a hora de defender a Diputación, depois hai que ter en conta que aí dentro é outra cousa distinta, entonces hai que ter persoas tamén, digamos, con certo peso dentro da política da provincia, como pesan Vigo e Pontevedra, que pesan moitísimo, xa pesaron para o Bloque e tamén para o PSOE, para defender os intereses, pero dos concellos pequenos, non dos concellos de Vigo, dos concellos de Pontevedra. A súa relación coa presidenta, ainda a presidenta Carmela Silva sempre foi moi cordial. Na súa despedida, na súa última roda de prensa como presidenta, dicía que agardaba que o Partido Popular non botase abaixo os avances que se levaron a cabo nestes 8 anos na Deputación en materia, por exemplo, de igualdade ou, por exemplo, no reparto equitativo de fondos, caso do Plan Concellos. Gustaría, polo tanto, que esas cousas impulsadas, neste caso, polo goberno de Silva, continuasen nestes próximos 4 anos. Eu estou de acordo, o Plan Concellos eu dixo moitas veces públicamente que creo que foi un bo plan, non había discriminación fora de cal fora a cor política, pero tamén teño que dicir de que o novo presidente terá que, de alguma maneira, pois seguramente facer as súas políticas e aplicar algún cambio. A mí non me gustaría que se eliminara o Plan Concellos, eu dixo públicamente, e como a min eu creo que hai moitos alcaldes do Partido Popular que pensan como a min, outra cousa que se retoque, que se mire, que se valore de outra maneira, etcétera, etcétera, pero eu creo que debe de seguir ese plan. Falábamos de boa relación coa presidenta Silva, tamén vostede ten boa relación ou tiña boa relación coas que eran as líderes do bloque do Partido Socialista en Sanxenxo no anterior mandato. Pregúntolle neste último caso pola líder dos socialistas, que nos sorprendía nestas últimas xornadas por esa renuncia, esa crise interna que se formou dentro do Partido Socialista a nivel local, coa marcha de Ainhoa Fervenza e outros compañeiros que, bueno, sorprenderon un pouquiño logo de que medrasen aínda en resultados e que acadasen un mellor resultado que no 2019. Non sei se a vostede lle sorprendeu esta crise interna dentro dun partido que a fin de contas non se xogaba nada, porque hai maioría absoluta. Eu nas crises do partido non me vou meter, non teño nada que dicir, o que teño que dicir que para min é triste que dúas persoas que son valiosas como é Ainhoa ou como é Sandra, pois Sandra neste caso voluntariamente, Sandra Fernández decideu deixar a política en principio, agora, pois ao mellor volvo algún día. Eu creo que non é unha boa noticia porque é moi difícil dedicarse á política local, porque é moi duro estar na oposición, eu sei, non porque estive na oposición, e a todos por non che gustache que eu creo que a política, digamos que o estado de democracia que temos é gracias a moitas persoas que desinteresadamente se dedican á política, se non habría unha dictadura neste país, e afortunadamente non hai, temos unha boa democracia, e para mí non é bonito nunca cando unha persona decide marcharse como foi o caso de Sandra. Tampouco me parece pois eso, pois que Ainhoa, pois que tuvera que deixala da forma que o deixou, non sei o que pasou dentro, non me vou a meter, pero non estou contento por esas decisións. Bueno, pois se parece, deixamos xa as cuestións máis de partido a un lado, falamos dos proxectos que temos para este vindeiro mandato, para estes próximos 4 anos, máis alá do turismo, que xa supoño que será o principal eixo de xestión, que outras liñas hai marcadas na súa xestión para os próximos 4 anos. O que pasa é que o turismo é todo, porque eu cando vexo a ciudadanos que veñen, eu teño unha mala costumbre, cando vou pola calle vexo unha persoa que non conozco e pregunto onde é, pois son de León, son de Salamanca, de Bilbao, de Mariza, etcétera, tal, entón lle pregunto, pois se levan ali moito tempo, se veñen un día, se non veñen tal. Entón é curioso que o que percibe é que busca unha persona que vai a un destino turístico, busca que o pueblo este limpio, preocupamos moito a limpieza, que sea un pueblo cómodo, o sea, que se desplazar que sea fácil, e pois que perciban seguridade. Bueno, seguridade máis outra cousa que é o tema da fibra óptica, pero xe non vamos a perder tempo con eso, porque estou moi cabreado co tema da fibra óptica, pero sí perder tempo na seguridade. Entonces, a seguridade e a limpieza para min son fundamentales. Por lo tanto, o que fagamos todo para os veciños, porque cando facemos cousas, facémonas para os veciños, pero para os turistas que é necesario facer? Pois ter o pobo limpio e ter seguridade. E o demais fano perfectamente os empresarios da hostelería, que é ter
vos locales para tomar unha copa, vos locales para tomar unha tapa, vos locales para comer, vos locales, digamos, de ocio, e despois tamén os hoteles. Eu creo que Sanxenxo ten unha fama de que ten hoteles que son empresas familiares, que son as familias que nos atenden, e creo que eso é moi difícil en outro lugar de España, e por eso moitas veces se elige Sanxenxo, porque tratamos ben a xente. Por lo tanto, que temos que seguir en esa línea. É verdade que no Bran, pois temos máis problemas, porque pasamos de 18.000 habitantes a máis de 120.000, é moi complicado, pero temos experiencia, tanto os traballadores do Concello como os empresarios, como nós tamén desde o goberno, non? Eu creo que vai ser un Bran espectacular, vamos estar aí todos atentos para seguir crecendo e seguir sendo líderes, non solamente no norte de España, senón ser unha marca reconocida como é Sanxenxo neste momento. Presentase, polo tanto, unha boa campaña de verán, como ven sendo habitual. Como dicía vostede, a cuestión da seguridade é unha das prioridades dentro da xestión desta tempada de verán. De feito, xa temos en marcha o reforzo da Policía Local, que creo que con 15 auxiliares máis, que non sei se xa están... Non, son 31, 31 con 15 que comezaron agora, non? Está vendo que acertamos no tempo tamén, porque agora mesmo hai xente por Sanxenxo, pero a partir deste fin de semana, día 23, eu creo que vai a ser unha cantidad importante de persoas que van a ver aquí. Hai que ter en conta que Sanxenxo ten 16.000 vivendas, das cales están ocupadas solamente 5.000, 5.500, con xente censada, hai 11.000 ou 10.500 que están vacías, sin ningún residente dentro, pero que son de propietarios e que van a vir ahora aquí. Entón, eu creo que vamos a ter desde este fin de semana hasta mediados de setembro un Bran moi bo. Se o tempo acompaña, xa non teño ninguna que vai ser espectacular, pero se o tempo non acompaña, vai ser igual bo, porque a xente aquí xa non ven solamente o turismo de sol na playa que tiñamos fai máis dunha década. Aquí a xente ven a ver o paisaje que temos, a disfrutar da nosa gastronomía, a disfrutar daqui, porque é unha zona espectacular, non solamente Sanxenxo, senón todas as Rías Baixas. Isto é único, é espectacular, e por tanto a xente que anda aquí repite que é o que estamos vendo, e vai a seguir sendo así. O que temos aquí, coidala, para que? Para generar por mellor calidad de vida para os nosos veciños, que é a través de economía, porque sin economía non hai nada. Reforzo, polo tanto, da Policía Local, tamén reforzo no servizo de emerxencias, e tamén no caso dos socorristas xa temos varias praias nas que xa están a traballar os socorristas, pero creo que é a partir do día 1 de xullo cando xa se estenden o conxunto dos areais, non? En total, cantos socorristas imos ter este ano? Son 81 ou 82 socorristas, en total hai que cubrir 17 praias, que non é unha broma, somos o único concello de España que ten tantas praias todas con socorrista, porque moitas veces fala a bandeira azul obriga, e unhas cosas que obriga é ter socorristas, que é moi fácil, e invírtense aí cerca de perto de 1 millón de euros, invirten en seguridade. Oye, eu creo que se chegamos aquí foi a base de esforzo de traballo, eu eso vexo como unha inversión, non como un gasto, e temos que seguir aí. A veces critican o tema dos socorristas, oye, pois a min pareceme poucos, e pareceme que tiñan que estar máis tempo indo nas praias. Foi un proceso complicado, porque hai moitos concellos nos que sí que teñen dificultades, non, para dar atopado socorristas. No caso de Sanxenxo, para chegar a eses máis de 80, foi un proceso complicado ou... Bueno, é un proceso de esforzo, de traballo, de constancia, de tratar ben as persoas que veñen a traballar aquí, etcétera, etcétera, pero bueno, hai que... Eu creo que é un tema moi importante para Sanxenxo, o tema do tratamento que lle damos ás praias. O que voto en falta, espero que co goberno, que próximamente, ojalá, sea dirixido en España polo señor Feijóo, de unha vez por todas se reconozca que hai que axudar aos concellos que temos litoral a axudarlle un pouquiño máis económicamente para manter as praias ou areais. Non pode ser que toda a provincia de Pontevedra, creo recordar que non chega nin a 300 millóns para mantemento todas as praias da provincia. En Sanxenxo, canto invertimos cada ano nas praias para telas en condicións, para que sean accesibles, para coidalas, para limpialas, etcétera, etcétera. O Estado non pon nada, pois eso non pode ser. Hai que dar máis cartos aos concellos todos para que teñan mellor os areales. Os areales non se hai que coidar solamente no Bran, porque un areal é unha cuestión daquelas persoas que non teñen mar. Vir, aunque sea no mes de febreiro, no mes de xaneiro, no mes de marzo, un areal de Sanxenxo, daquel que é lado de Galicia, a pasear por ese areal, aunque sea chovendo, esa é unha experiencia única. Pois temos que potenciar, coidar e poñelo en valor, porque eso vai nos vir ben para generar postos de traballo. Eu non estou de acordo que as persoas traballen 3 meses na máis que de Bran. Eu creo que hai que alargar a tempada, estamos loitando por eso, e as praias son un tema fundamental para nós tamén. Xa decía vostede, non? Esas praias de bandeira azul, de novo Sanxenxo liderando ese ranking das bandeiras azuis, o municipio de España de novo con máis bandeiras, e de novo 17, non? Vou facer unha broma, pero temos 17.
Entonces agora están caladiños co tema. O Bloque critícanos por outra cosa. Dios me libre se un día perdemos unha bandeira por calquera cuestión. Que pasemos a ter, verá como nos poñen en valor as outras bandeiras. Xa verá usted. É moi importante o tema da bandeira azul para Sanxenxo. Así se demostrou no pasado e se vai seguir demostrando no futuro, porque te obliga unha serie de cousas que ao mellor resulta que non facíamos tanto se non tuveramos a bandeira azul. Para ter que cumprir uns requisitos, a nós de logo venos moi ben, nós estamos moi contentos de ter a bandeira azul, de como son os procesos que hai que facer para conseguir a bandeira azul, e vamos a seguir nesa línea. Pois nada, Telmo Martín, alcalde de Sanxenxo, graciñas por estar esta noite en Canal Rías Baixas. A vostedes, moitas gracias. Rematamos, mañá tenemos aquí nas novas a nova alcaldesa de Pontecesures. Está a fronte dun bipartito entre o BNG e o Partido Socialista, e Maite Tocino, a nova rexedora. A actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Graciñas, boa noite.